Con el asentismo, con un asentismo como este, pero este asentismo... Asentismo laboral. As dúas palabras favoritas do Partido Popular nestas últimas semanas e imos explicar por qué. A semana pasada Feijóo fixose viral por isto. Esto es un cáncer que no podemos pagar. Si en los convenios de empresa se pacta que una persona que no va a trabajar cobre lo mismo que cuando va a trabajar, pues, ¿qué quieren que les diga? E non faltaron as ameazas. Debemos, con o sin acuerdo, sentar a la patronal y a los sindicatos y tomar una decisión con el asentismo. No obstante, nesta cuestión xa afondara Alfonso Rueda, impoñendo pola forza un plan polo cal premia con incentivos económicos aqueles médicos que acurten os tempos de baixa laboral das traballadoras. Como máquina ben engrasada que é o PP, os seus homólogos dende Ponteareas defenden isto con firmeza. Teñen que se facer todos os controles e revisións que sean oportunas, e cantas máis mellor. Intensificar a revisión do persoal en baixa, con probas diagnósticas extraordinarias, con revisións complementarias. Este discurso é sinxelamente deleznable. E como ben establece o manual capitalista, non faltan as manipulacións. Dentro do concepto de asentismo laboral, inclúense todas as baixas, tanto as xustificadas como as non xustificadas. E as non xustificadas apenas chegan a un 20% das totais. Ti, quizáis non coñeces a ninguén que estivese de baixa de forma non xustificada, pero seguramente coñeces a moitos, incluído quizáis ti mesmo, que foron a traballar estando enfermos. Por outro lado, destas baixas, a metade non chega aos 15 días, e as que si están a aumentar son as que duran menos de 3 días, as cales van a conta do peto do traballador. Pero sabes que cousas non lle importan ao PP e das que non che vai falar? Pois, por exemplo, as horas extra non pagadas, que no Estado español en 2025 foron máis de 2,5 millóns e supuxeron un roubo á clase traballadora de máis de 3.200 millóns de euros. Ou dos accidentes laborais, que no Estado español en 2025 foron máis de 500 millóns e supuxeron máis de 500 mortes. E é que todo isto é unha cuestión de clase. Fixadevos no logo que está detrás de Feijóo. Círculo de Empresarios Vascos. Onde nunca veremos será, por exemplo, nunha asamblea de traballadores ou nun sindicato, polo que sexa. E repara niso de invertir en Intensificar a revisión do persoal en baixa. Para iso, todo o diñeiro do mundo. Agora ben, para intensificar as inspeccións laborais ou para reducir as listas de agarras sanitarias, aí sí que nos veremos xa máis. Despois disto, reflexiona de que lado están. Vainos literalmente a vida nisto. Organicémonos xa contra a clase capitalista.